Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Despois de falar cos voceiros dos partidos da oposición, os imos falar co Goberno de Compostela Aberta. Acompáñanos a concelleira de Economía e Facenda, María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. E posto que vostede é a concelleira de Economía e Facenda, imos comezar falando de economía. Precisamente onte había un pleno extraordinario para aprobar unha modificación de crédito de máis de 600.000 euros por mor de facturas que había que pagar, que quedaron sen pagar, cuestións que tamén tiñan que ver con obras. Aprobouse por unanimidade. Non sei se o agardaban vostedes ou se era o máis normal que podía pasar. Bueno, sería o máis lóxico, non? Como comentas, eran as facturas que había pendentes do anterior goberno, facturas que se deixaron sen pagar por parte do Partido Popular. O expediente de modificación de crédito ascendía a 653.000 euros. Había pois diferentes facturas da época marzo a abril, época preelectoral, de campaña electoral, onde se fixeron unha serie de gastos, de rebacheo, de limpeza, que ademais tiñan reparos de intervención por considerarse fraccionamentos de contrato, non? Por considerar que non se fixeron da forma correcta segundo manda a lei, pero bueno, fixéronse, xusto, como decía antes, pois na campaña electoral, un poquinho antes da campaña electoral, non? É un clásico que en campaña electoral pois se fagan este tipo de cousas e repavimentacións. E despois había tamén facturas pendentes do Partido Popular pois de 2014, algunhas incluso de agosto de 2014, non? Entre elas estaba unha factura pola área de xogos que fixeron na Praza de Galicia, unha proposta pois estrela por parte do Partido Popular, pero que descoñezo os motivos, marcharon sen pagala. Entonces, a proposta de onte nosa era facer este expediente de modificación de crédito para habilitar crédito para unha serie de facturas que non estaban orzamentadas, que non tiñan crédito, que non había outra forma de pagalas, e darlles esta saída aos proveedores que levan esperando un tempo a cobralas, non? Recordemos que, ademais, pois estas facturas tiveron que pasar por un proceso de fiscalización, de análisis, de comprobar que realmente eran gastos reais que se fixeran, porque moitas delas se fixeron pois de forma allea aos departamentos técnicos, os departamentos técnicos descoñecían este gasto. Entón, despois de todas estas comprobacións e análisis que compre facer no Concello de Santiago, dado pois os antecedentes que ten, levamos esa proposta ao pleno, que foi aprobada por unanimidade, que, como dixeron varios voceiros da oposición, a pesar de que as cousas non se fixeron da forma máis correcta por parte do goberno do Partido Popular, sí que foron os gastos que se fixeron, que os proveedores están esperando, e o propio voceiro do Partido Popular recoñeceu xa que son gastos nosos, pois votaremos a favor, non? Saiu adiante ese expediente de 600.000 euros. Vostedes, polo tanto, consideraban que era algo que tiña que quedar solucionado do anterior goberno, que vostedes non tiñan que pedir ou aumentar este crédito, que eran cousas que tiñan que quedar solucionadas. Onte estivo aquí o voceiro do PP, Agustín Hernández, el considera que son trámites que se soen dar no funcionamento normal, por decirlo así, dun concello. Non sei se vostedes creen que iso era algo que tiña que estar solucionado. Que as facturas en decembro de 2015, que as facturas en decembro de 2015 pendentes dende o verán do 2014 non pode ser unha xestión ordinaria, é unha mala xestión en tal caso, pero non unha xestión ordinaria. Que un goberno marche sen pagar as facturas de propostas estrelas súas, como podía ser a área de xogos infantís na Plaza Galicia, ou outra moita serie de facturas de abastecemento, de limpeza, de repavimentación, de rebacheos, que ademais fixeron na época electoral de forma pois a presas, eso non é unha xestión ordinaria. Recordemos que unha administración ten que pagar nun período de 30 días. Estamos a falar de facturas do 2014 en algúns dos casos, non é unha xestión ordinaria, tiñan que ter pagado os seus propios gastos. De feito, eles mesmos o recoñeceron no pleno, o voceiro do Partido Popular o recoñeceu no pleno de onte, dicindo que votarían a favor porque eran pois facturas que viñan da súa xestión. Dicía eu, por ser unha cuestión de prazos, sabemos que ás veces hai cousas que van lentas ou papeleos que van lentos. Non era así, entón, o caso. Non.
E por parte da oposición tamén pedían que quizáis isto habería que facelo antes, que Compostela Aberta iba un pouco con retraso, que poderían ter feito este pleno ou esta proposta moito antes, incluso volvíase a pedir ese plan económico financeiro que xa se ten pedido cando se negociaron as ordenanzas fiscais. Non sei se vai facer, que lle parece que digan que vai un pouco tarde esa proposta, como o toman en Compostela Aberta? O mesmo que comentamos onte no pleno, que comentei onte no pleno, a proposta ven cando tiñamos os datos necesarios para levar a proposta a un pleno, non? Pasou por un período de fiscalización, como decía antes, os antecedentes que hai no Concello de Santiago, todos os gastos que non sexan nosos, compre, fiscalizalos. E sobre todo se son cousas que se fixeron pois de forma allea aos departamentos técnicos, que os departamentos técnicos descoñecen que naturaleza de gastos é esa porque non estaban involucrados neste gasto, non? Entón pasou por un diferente proceso de fiscalización. O último informe que hai desta auditoría destes gastos é de finais de outubro, aprobado nunha xunta de goberno en novembro. Chega cando ten que chegar o expediente de modificación de crédito. En relación ao plan económico financiero, digo o mesmo que lle dixen a oposición no pleno. O plan económico financiero irá cos orzamentos porque con quen ten sentido que vaya, non? Vinculado cos orzamentos e con un plan económico financiero. Non ten sentido que fixéramos antes das ordenanzas un plan económico financiero cando despois nos atopamos que hai unha reducción de ingresos. As cousas teñen o seu tempo, teñen a súa lógica que vai relacionado cos orzamentos. Pois precisamente polos orzamentos lle quería eu preguntar a vostede, non sei como están encamiñados, non sei se xa está habendo conversas dentro do grupo de Compostela Aberta, supoño que sí, pero non sei se se comezou a consultar algunha cuestión con partidos da oposición ou como vai ser toda esa negociación, porque a experiencia coas ordenanzas fiscais ao parecer non foi moi boa. Non sei como se prevé que poida ser estas novas negociacións polos orzamentos. Pois fai xa unhas semanas lles enviamos un correo electrónico á oposición para que foran facendo as súas achegas, para involucralos desde un principio na elaboración do orzamento e que fixeran as súas achegas desde o principio, non? Estamos rematando as últimas cuestións técnicas, esperamos en breve pois comenzar un diálogo de oposición presentando o borrador de anteproxecto de orzamentos. Vai a ser un proxecto de orzamentos de 2016 no que se cambien moito as prioridades que houve ata o momento, no que facemos, como non podía ser de outra forma, unha aposta polo social, aumentaremos de forma considerable as partidas do social, tamén as partidas destinadas ao fomento de emprego, tamén hai unha aposta polo reequilibrio territorial, non? Por eso que fixemos campaña e polo que comentamos durante toda a campaña electoral de devolver, pois, en certo modo, esa dignidade, ese reequilibrio ás zonas colectivos e ás zonas de Santiago pois máis abandonadas, non? Entón pensamos que o rural ten que ser un dos destinatarios desas prioridades de Compostela Aberta. Nas próximas semanas os concelleiros de cada ramo pois irán explicando de forma máis detallada a proposta de orzamentos e empezaremos un diálogo ca oposición que pola nosa parte sempre a houbo e hai vontade de que chegue a bo porto, non? Porque queremos ter uns orzamentos no 2016 propios, uns orzamentos nos que as prioridades sexan as nosas e non as que marcou o Partido Popular como nos aconteceu nestes últimos 6 meses do ano. Entón, teñen vostedes as liñas claras que queren seguir nestes orzamentos. Están dispostos a incluir algunha idea que lles poida parecer válida por parte da oposición? Quero dicir, non están dispostos a dicir non por non, porque veña de outro partido, senón que se poderían incluir novas ideas neses orzamentos. Por suposto, de feito xa o demostramos cando fai unhas semanas e os dixemos a oposición, ide enviando, se queredes, as vosas achegas para as que as empecemos a valorar xa desde o principio, para que no primeiro borrador que haxa dentro do proxecto de orzamento xa estean incluídas, non? Claro, a oposición estamos abertos ás achegas que nos fagan, por suposto que sí. Nos creo que demostramos sempre pois que había vontade de diálogo por parte de Compostela Aberta. O demostramos nas ordenanzas, en todo o proceso de ordenanzas, chegamos a ter 6 reunións cos voceiros
da oposición, non? E queremos volver a establecer un diálogo cos orzamentos, porque queremos uns orzamentos pois que ao final estean ao servizo da cidadanía para o 2016. Unha das ideas principais de Compostela Aberta no seu programa electoral era facer uns orzamentos participativos. Desta vez vemos que non van ser participativos, non vai haber esas consultas, aínda que si hai un proxecto piloto de orzamentos participativos, neste caso funcionando no Departamento de Mocidade e como unha proba, non? Por ver como poderían sair. Ou seja, para o 2016 non serán participativos. Por que? Por falta mellor de tempo ou por que non se fixo así a cousa? Fixemos un piloto, como decías, no Departamento de Mocidade, de orzamentos participativos nunha partida de actividades de mocidade, por varias cuestións. Primeiro, para testar, para avaliar a experiencia e ter pois unha experiencia para os orzamentos participativos no 2016. Uns orzamentos participativos requiren dunhas ferramentas, duns mecanismos de participación establecidos pois na veciñanza de Santiago que non existen, e non existen porque foron desmantelados nos últimos 4 anos, non? Primeiro, hai que implantar uns mecanismos de participación, unhas asambleas de barrio, de distrito, para que despois poder elaborar uns orzamentos participativos. Isto require tempo, require un período de tempo longo. Temos un cronograma de realizalo durante todo o exercicio do 2016 para que o 2017 pois teñamos uns orzamentos participativos. De todas formas, nos parecía moi interesante facer un piloto este ano. Foi unha experiencia moi, pero moi enriquecedora no tema da mocidade, ademais, que, bueno, foi máis exitoso do que nos esperábamos. Entón, nese sentido, estamos moi contentos e orgullosos e nos servirá para elaborar os orzamentos participativos do ano que ven. As conclusións, polo tanto, son boas dese proxecto, xa o teñen analizado completamente como foron os resultados? Sí, son moi boas, porque participou máis xente da que esperábamos, houbo asambleas nas que había 60, 70 mozos e mozas de Santiago, houbo moitísimas propostas por parte da mocidade, e ademais propostas moi interesantes que van máis alá, pois, de opinións tópicas moitas veces que se ten sobre a mocidade, de que o que lle interesa pois, é o ocio solo. Hai propostas de todos os aspectos, propostas de formación, propostas pola igualdade de xénero, propostas de emprego, moitas propostas de emprego. Nestas semanas se está avaliando técnicamente como implantalas, pero estamos moi contentos e satisfeitos do resultado. Hai xente na cidadanía que o mellor pode entender doutra maneira distinta a Compostela Aberta isto da participación, porque moita xente na rúa comenta, parece que son, neste caso, os mozos os que poñen as ideas e logo o goberno as recolle. Entón, eu quería preguntar a vostedes se nos pode explicar un pouco cal é máis o papel do goberno, se vostedes tamén dan unhas pautas do que logo a xente pode aportar. Nos o que fixemos foi destinar unha partida de 100.000 euros que non existía, ademais, no Departamento de Mocidade, a que había antes era pois máis pequena. Ampliamos esta partida e dentro das actividades da mocidade, pois a mocidade podía propoñer, tiña liberdade para facer unha serie de propostas que sí que é certo que se cumplían unha serie de requisitos, pois acumulaban unha serie de puntos, non? Son requisitos que vayan en consonancia pois ca tolerancia, co respeto duns valores, con un equilibrio territorial, co fomento do emprego, que isto foi unha proposta incluso da mocidade, dese grupo motor, de incluir o fomento do emprego como un requisito que puntuase, non? Bueno, foi consensuado ca mocidade tamén, de que cousas pensaban que deberían pois puntuar máis ou menos, e como comentaba antes, estaba moi orgullosa e moi satisfeita. Quería, a máis, antes olvideime, aínda que non fixemos orzamentos participativos, polo que se entende por orzamentos participativos este ano, na nosa proposta de orzamento o que incluímos son todas esas demandas veciñais que fomos recibindo dende a nosa chegada, dende estes 5 ou 6 meses que levamos, non?
case a diario, ou polo menos todas as semanas, hai reunións con asociacións de veciños que nos pasan unhas listas das súas demandas, algunhas xa se foron cumplindo nestes meses, outras non, porque faltaba crédito, e estas demandas son incorporadas ao orzamento, non son orzamentos participativos, pero que sí son orzamentos consensuados ca cidadanía e cos veciños, tendo en conta as súas demandas. Ben, pois imos deixar os orzamentos porque lle quería preguntar eu por esa recepción que houbo pasado sábado a alcaldes saídos das mareas, por exemplo, a que pode ser máis coñecida, Ada Colau, a alcaldesa de Barcelona. Por parte da oposición considerouse que era un acto fora de lugar utilizar o Pazo de Raxoi para recibir a estes alcaldes porque consideraban que era un acto máis de partido que un acto institucional. Finalmente, o propio alcalde Martiño Noriega, digo rectificar, por si se pode dicir así, ou pensou que Compostela Aberta pagaría ese ágape que se serviu no Concello. Non sei se vostedes consideran, precisamente, que iso é unha rectificación, se iso é recoñecer que a oposición tiña razón, era un acto de partido, ou como ven un pouco a situación que se formou alrededor desta visita. Eu o que vexo aquí é unha polémica moi interesada. O que fixemos non foi unha rectificación, sino eliminar un ruído de algo totalmente innecesario e, como decía antes, moi interesado. O pasado sábado estaban en Santiago 8 alcaldes das cidades máis importantes de España, que representan a 8 millóns de persoas. Estaba a alcaldesa de Barcelona, estaba a representación de Madrid, Zaragoza, Valencia, bueno, pois os Cádiz, os alcaldes máis importantes de cidades, as cidades máis importantes de España, non? De ser bo anfitrión recibir estas persoas, é tradicional no Concello de Santiago facer actos de recepción cando chegan autoridades. Xa o dixo o alcalde, eu o repito nesta ocasión, vamos a revisar todas as facturas de gastos de protocolo dos últimos 8 anos, porque actos de recepción houbo no goberno socialista, houbo no goberno bipartito, houbo no goberno do Partido Popular. Vamos a revisar todas esas facturas e non vamos a ser nós os que teñamos que dar explicacións, non vamos a ser nós. Por parte da oposición mostráronse, e esta semana estiveron pasando por aquí polo preguntoiro, os voceiros, sobre todo no PSOE e no PP, mostráronse bastante sorprendidos coa reacción do alcalde de Martiño Noriega, que parece que lle sentou especialmente mal eses comentarios por esa recepción. É que houve comentarios disparatados. Eu escoitei o voceiro do Partido Socialista, Paco Reyes, queixarse polo gasto de luz do Concello de Santiago ou polo gasto de auga por recibir os alcaldes das cidades máis grandes de España, non? Bueno, cando no pasado os gastos de protocolo eran uns gastos pois moi importantes, non? E xa o veremos cando saquemos esas facturas. Eu penso que non estiveron á altura os voceiros da oposición, foi incluso pois case de mala educación, non? De que veñan alcaldes das cidades máis importantes de España e que non se xan recibidos por toda a corporación. É a primeira vez que acontece, de feito, en outro tipo de recepcións que se fixeron no Concello de Santiago, non só estando nós, senón con anterioridade, pois sempre hai unha representación de toda a corporación. Nesta ocasión non. Sin embargo, a mesma Igrexa pois sí que nos os recibiu, os invitou a visitar os tellados da catedral. Bueno, a verdade é que é unha mágoa que non estivera a corporación, a min pareceme unha falta de educación, as críticas son interesadas porque os alcaldes que viñeron ese sábado son alcaldes de diferentes partidos, quero dicir, hai alcaldes chegados por unidades populares, polas mareas, hai alcaldes de gobernos de Compromís, bueno, eran alcaldes destes novos gobernos, non? Destes resultados do 25 de maio, que parece que algúns, pois, aínda lles está costando digerir. A polémica viña un pouco porque esta representación viñan a unha xuntanza na cidade da Coruña que si se podía considerar máis un acto de partido, entón de aí viña un pouco a polémica de se en Santiago tamén era un acto máis partidario que institucional. Vostedes teñen clarísimo que era un acto institucional, polo tanto. Eu penso que temos que dividir moi ben ambas cousas. Houve xornadas en Coruña de traballo onde se reuniron de diferentes temáticas relacionadas co local, co municipalismo, como pode ser medio ambiente, políticas sociais, mobilidade, economía social.
en na que traballaron pois, concelleiros das cidades máis importantes de España e que ademais pois, veñen ca intención, ca vontade, cun programa de cambiar as cousas, non de cambio, de facer políticas de cambio que non vimos nos últimos anos. Por un lado está eso, e por outro lado está pois, un acto que pode haber pola noite, pero unha cousa non quita a outra, non? O institucional non ten que desaparecer, nin pode desaparecer. Pois imos ir xa deixando ese tema, pero non quería deixar de transmitirlle unha valoración que facía Agustín Hernández, o voceiro do PP aquí onte, neste plató. El dicía con respecto a toda esta polémica, esta recepción dos alcaldes no Pazo de Raxoi, dicía Agustín Hernández que o Compostela Aberta estaba máis preocupada polo que pasaba coas mareas que polos problemas reais que hai na cidade de Santiago. Bueno, transmítolle vostede, xa me di agora o que considere oportuno. Estamos moi preocupados polo que pasa en Santiago. Non sei se Agustín estaba tan preocupado cando el gobernou, porque, como comentábamos ao principio deste programa, deixou moitas facturas pendentes da súa xestión por pagar, non? E deixou moitos proveedores esperando durante moitos meses que se pudera facer fronte a eses pagos. Non me parece unha demostración de alguén que está preocupado polo que acontece en Santiago. Non sei que estamos. Entón, para vostede, unha cousa non quita a outra, que haxa este tipo de atencións, neste caso, estes alcaldes, con que están vostedes pendentes do que pasa na cidade. Non ten nada que ver. Pero que recibimentos e recepcións protocolarias no Concello de Santiago son case diarias, que recibimos pois, autoridades de diferentes sitios, embaixadores, alcaldes de cidades, corporacións enteiras. Isto nunca foi un impedimento para ningún goberno municipal para facer a súa xestión, nunca se acosou a ningún goberno municipal. Tiremos de hemeroteca, nunca se acusou a ningún goberno municipal de non estar interesado na xestión local polo feito de recibir pois, as autoridades, e que forma parte do traballo. Bueno. Vamos deixar xa os alcaldes de outras cidades e imos falar de asuntos que teñen o mellor máis que ver con Santiago. Neste caso imos falar da programación de Nadal, porque xa temos aí a volta da esquina estas festas, e unhas festas que tamén viñeron envoltas en bastante polémica ou en controversia por saber cales ian ser as actividades ou as accións que se ian levar a cabo nese programa. Xa o coñecemos. Din dende a oposición que non hai que presumir tanto de que as actividades se van espallar por diversos puntos da cidade, polos barrios, incluso polas parroquias, porque iso non é unha novidade. Non sei vostedes como o toman. Sí, é unha novidade. O ano pasado, nin o anterior, houve descentralización, non? De feito, a maioría das actividades realizadas sempre se realizaban pois, en zonas concretas de Santiago, sempre se realizaban ou no casco histórico ou no ensanche. É unha novidade. Nos presentamos un programa de Nadal moi ambicioso, con máis de 200 actividades, un programa de Nadal que é para todos os públicos, ademais, mentras a oposición perdía o tempo acusándonos de que íbamos a roubarlle o Nadal a xente, nos o que presentábamos, estábamos a traballar e presentamos foi un programa pois para todos os públicos, un programa descentralizado que chega a todos os lados de Santiago, que chega a todos os lados e non só pois en dúas zonas concretas. Están satisfeitos como quedou finalmente ese programa despois de que houbera de alguma maneira tanta expectación por ver como ia ser este Nadal? Están satisfeitos co que finalmente elaboraron? Non sei se ese Belén lles causou moitos quebradeiros de cabeza, de un día estar o Belén, si haber Belén. Como foi un pouco a historia dentro do grupo de goberno? Sí, estamos satisfeitos polo programa de Nadal, porque ademais estamos demostrando que hai outra forma de programar as festas. O fixemos no Apóstol, que tamén apostamos por unha descentralización das festas, e o volvemos a facer agora no Nadal, descentralizando. Entón estamos satisfeitos porque ademais son propostas moi ambiciosas. En relación ao Belén, bueno, eu non deixo de sorprenderme dende que estou aquí no goberno. Pareceme moi sorprendente. Teño que recoñecer, son unha persoa de moi boa memoria, pero que ademais están as hemerotecas. É mentira que o Belén no Obradoiro fora unha tradición de Santiago, eu son de Santiago, pero ademais o podemos mirar nas hemerotecas. Houbo anos que houbo Belén no Obradoiro, houbo outros anos que houbo unha árbore, houbo outros anos incluso que houbo pingüinos. Bueno, as críticas, como decía antes, en moitas ocasións son moi interesadas e non son críticas, ademais, de temas que lles interesa a cidadanía e vemos
que hai pois unha dobre vara de medir, non? O que sí que lle quería preguntar é se vostedes entenden o malestar ou a preocupación que xerou entre o sector do comercio esa tardanza na iluminación, en acender as luces de Nadal. Vostedes poden entender que puideran estar preocupados? Entenden esa situación que se deu finalmente? Nos escoitamos as demandas, escoitamos as demandas dos veciños e dos comerciantes e intentaremos pois, chegar a un equilibrio, non, entre as demandas dos veciños e as nosas propostas. De todas formas, creo que se creou unha situación de alarma innecesaria, unha situación de alarma interesada e innecesaria. Recordemos que non no 2012, outra vez por recordar, por tirar de hemeroteca, no 2012 as luces de Nadal empezáronse a colocar o 19 de decembro, a colocar, non? Entón, eu penso que na política temos que ser profesionales, temos que ser responsables e actuar con ética tamén. Non se pode pois utilizar diferentes medidas de medir cando está Compostela aberta que cando están anteriores gobernos. Ademais, temos hemeroteca, os veciños e veciñas non son tontos, tamén teñen memoria, non se debe crear pois situacións de alarma innecesarias. Bueno, que sí, xa para rematar, porque se nos vai o tempo, cando vai ser ese acendido, finalmente? Hai unha data en concreto? Ou non sei se non lo pode dicir? Sí, pois, a ver, a data tope que aparecía no prego, que era unha data tope, era o 17 de decembro, mas a nosa vontade é iluminalo antes, e despois da volta da Ponte de Constitución, pois, iluminaremos probablemente sesa uns días antes do 17. Bueno, pois queda aí dito, e iso, xa se nos vai o tempo, así que, María, moitas grazas por acompañarnos aquí no Preguntoiro, e ata a próxima ocasión. Graciñas. Gracias, ata logo. Nos volveremos no vindeiro luns con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.